Buen día, nos atopamos no CDL, no antiguo Colexio Enrique Rodríguez Márquez. Bueno, como sabedes, este edificio neste momento é utilizado por diversas asociacións, tanto culturais como deportivas. A nosa idea é seguir, bueno, que estas asociacións sigan mantendo a súa actividade aquí, pero queremos facer o engadido de actividades formativas que neste momento non podemos optar porque precisamos dunha entrada de minusválidos, uns baños de minusválidos para poder adaptarnos aos requisitos que existen para os cursos, bueno, para os mellores cursos, digamos así, ¿no? Bueno, nos comezamos xa na limpeza das aulas. A nosa idea é recuperar, bueno, dotar este edificio de diferentes usos, un uso para xente maior, como se mantén neste momento, manter o uso deportivo, manter o uso cultural, coas asociacións de mulleres rurais e as demais asociacións, e ademais este engadido formativo do que vos falo, non? A miña idea é engadir varias aulas de taller, un par de despachos para cando queiramos facer os diferentes talleres obradoiros que os profesores podan ter todo o material que precisen á súa disposición, e ademais recuperar o antigo obradoiro de carpintería que logo veredes en imaxes, non? En principio, anunciarvos só isto, que nos imos pôr a traballar a recuperar este edificio. A inversión que hai que facer aquí é moi grande, somos conscientes de que hai multitude de problemas. Aquí en inverno, pois, a filtracións de auga, o frío, temos moitos problemas que abordar, non? A electricidade, pero tamén queremos amosarvos a nosa intención de ir recuperando este edificio pouco a pouco, ir mellorando as instalacións. De momento, rematamos coa primeira fase, que é a de limpeza. Falta dotar as aulas de mesas e de sillas, ultimar os últimos detalles, pero a partir do vindeiro mes, seguramente, xa empezará a funcionar a parte formativa do edificio. Tamén, coa nova reestructuración e reorganización dos espazos, pretendemos gañar espazo para outras actividades que neste momento non teñen cabida. Hai solicitudes para diferentes usos que de momento están denegadas ou non teñen resposta porque estamos reorganizando neste momento o espazo, pero a nosa idea é falar coas asociacións. Quedaremos seguramente para a semana, dentro de dúas semanas, con todas as asociacións que utilizan este edificio para xunto a eles pois saber as necesidades que teñen, os problemas máis graves que atopan neste edificio, e reorganizar os usos de tal xeito que máis asociacións podan traballar aquí, que todos os que traballemos aquí nos sintamos cómodos, e que ademais este edificio poida ter o engadido de uns cursos formativos de calidade que dean oportunidades de emprego a xente de Gondomar. Sen máis, invitarvos a nutrirnos de ideas e de propostas para este edificio, porque estamos abertos a todo o que sea melloralo. Se poden facer concursos de diseño, se poden facer concursos de grafitis para pintar estes espazos, e logo, pois, traballar xuntos e como vamos transformar o interior deste edificio, como imos dotar de vida e como imos organizarnos entre todos para que colla vida e aquí se podan facer numerosas actividades e todo o mundo se sinta a gusto, que ao final é o máis importante. Para nosa banda, nada máis, simplemente decirvos isto, transmitirvos a nosa intención de mellorar este espazo e recuperalo para uso e disfrute de toda a cidadanía.